Un tempo para mesturar a Coobo. Deberíamos dar algo máis de tempo a Marcial, porque hoxe comeza as súas clases de balonmán da man das guerreiras do Porriño. Recordamos, veñen de ser proclamadas subcampións de Europa. Marcial, está xogando xa? Ando neso, de momento aínda non entrei en calor. Veremos o que decía para o ano, xa veredes como consiguen ese campeonato de Europa. Club Balonmán Porriño. Temos a súa capitana, a Sarai, que tal? Hola, moi boas. Tivo que ser tremendo eso de chegar ao final, ademais por primeira vez. Foi algo increíble, ao final nadie o imaginaba, pero a verdade é que foi algo moi bonito. Pero non só que chegarades a final, ou que ti chegaras a final por primeira vez, non. O Club Balonmán Porriño participa nesta competición europea por primeira vez e consigue o primeiro dos récords, ser o primeiro equipo en chegar a Vicar o Santo. Entran na competición e chegan á final. Sí, a verdade, non esperábamos algo así, e, bueno, unha pena que non sexa con outra cor de medalla. Ti levas toda a vida, non? No equipo. Sí, toda a vida. Toda a vida. Vaste xubilar xa no Club Balonmán Porriño. Bueno, pois non, deixo este ano, marcho este ano, pero bueno. Porque agora que chegamos a isto, xa marcho un pouco pola porta grande. Que tal, Ismael? Ven para aquí. Ismael, díxeno ben, non? O adestrador. Sí. Ti galego, pero non no Porriño toda a vida, noutros equipos antes, non? Sí, noutros equipos tamén, pero bueno, ao final son moitos anos aquí construindo e bueno, contentas do que de ata onde chegamos, pero aínda non nos poñemos ese límite. Foi a primeira vez que consigues chegar a unha final, ti tamén, non? Sí, a verdade é que sí, que a nivel club é a primeira vez que... Competición europea tamén era a primeira vez que participabas? Tamén, xoguei fíxeno como xogador, pero como entrenador é a primeira vez tamén. Bueno, imos explicar. Partido de ida. Primeiro, chegades a final, que iso é impresionante. Partido de ida no Porriño. Empate a 29, se non lembro mal, ou a 24, 29 creo que foi. A 29 sobre a bocina, ademais. Polo tanto, partido de volta é como se non houvese partido de ida. Partides de 0-0 en Islandia. E chegades a perder por un só gol. Pero isto é... Sí, bueno, faltounos nada, faltounos... Que vos faltou? Bueno, pois... marcar dous que fallamos, a verdade. Xa, pero para marcar eses dous que fallou, intensidade... Non, eu penso que ao final fixemos o que pudemos, loitamos ata o final e, bueno, faltounos un pouquiño cometer dous erros menos e xa estaríamos aí. Tiene que ser moi emocionante porque no partido de ida no Porriño o pabillón a reventar, pero que no partido de volta en Islandia desplazáronse dentro do Porriño ata Islandia 100 persoas, 100 seguidores. Sí, Pagastelle a pasaxe todo. A verdade que non. A verdade que non, pagaron eles e a verdade que foi unha sorpresa chegar co autobús, estaban todos recibíndonos no pabillón. Bueno, era casi como estar na casa. Ajá. Ben, pois mirade unha cousa. Primeiro, parabéns, porque o que acaba de conseguir este equipo, isto é histórico, non? E estou convencido que para o ano que ven sí que van chegar a final e gañala. Pero para iso faltalle un case nada. O que lle vou aportar eu agora mesmo. Ismael, mister, aguántame aquí do micro, fai favor. Claro. Balón, por favor. A ver, aí estamos. Vamos. Podo chegar ata aí, non? Vela aí vai. Por aí! Na final, vémonos o ano que ven, seguro. Outra. Está arriba. Atándolos. Está facendo aí unha mistura. Isto para mí. Buscar hoxe que vamos facer cosplay. Ai, mira que riquiñas. Mira de aquí. Toma. Moitas grazas, Que maravilla. Gardareiro como ouro en pan. Moitas grazas. Sí, como a mascota, creo que van a dar. Vente con nos, Marcial, e unha honra para nós ter hoxe as subcampeoas de balonmán no campeonato europeo dentro do Porriño, unhas cracks, unhas fenómenas que ademais non gañaron por un punto. Por un punto. Unha final super aí reñida. Axustadísima. Axustada hasta a camiseta para Marcial. É verdade. Bueno, pois que veña